Os casos de coronavirus seguen a crecer en Galicia, que hoxe registra 907 contagios. Na comarca, a situación non varía con respecto aos últimos días. A evolución dos contagios na comarca estabilizouse logo de xornadas con variacións. Todos os concellos da zona agás Outes contan con positivos. Ribeira, Boiro, Muros, Noia, Rianxo e Portodosón rexistran entre 1 e 9 casos a 2 semanas e tamén a 7 días. Por outra banda, a Pobra e Lousame teñen entre 1 e 9 positivos rexistrados tan só nos últimos 14 días. En Galicia, a situación empeora e os contagios seguen medrando. Nas últimas 24 horas detectáronse 106 novos positivos e hai 907 casos activos. Nos hospitais galegos hai 35 persoas ingresadas por coronavirus, 5 máis que onte. En coidados intensivos hai 11 pacientes, un menos que na xornada anterior.